Eres unha vez unha nena. Chamada Ana. Un día, ao vir da biblioteca, colleu un libro prestado, lendo se quedou dormida. E encontrou un túnel que levaba a un lugar maravilloso. E ali encontrou unha casa de chocolate. Ali vivía unha parella de panda sensible. Deronlle un pouco de chocolate da parede. Comeu tanto chocolate que colleu unha enchenta e púxose moi enferma. A parella de panda sensible chamaron ao Dr. Donuts. Doi unha medicina que en vez de facerlle ben fíxolle mal. Ana deuse de conta de que había soñado co conto que había leído. Ana decidiu ler un conto antes de dormir para sempre soñar. Ola, son Xavi. Veño de C e teño 5 anos. Que tal? Ola, son Mateo, veño de C e teño 8 anos. Ola, son Laura, teño 8 anos e veño de Brens. Me chamo Alex. Teño 4 anos. Vivo en Ola, son Paula. Teño 9 anos e medio e vivo na Misenda. Hola. Son Pablo e teño 3 e medio. Vivo